Bos días, aquí estamos un domingo máis. Bueno, desculpádeme porque o domingo pasado tiven que cancelalo por problemas varios, despois complicouse un pouco a semana. Esta semana foi tolísima, non a vin pasar.
Así que, bueno, pero aquí estou, con máis enerxía que o xoves, porque o directo do pasado xoves sí que a verdade estaba un pouco desubicada e falta de enerxía, pero xa recuperei. Entón, aquí imos explorar hoxe dúas cores ou dous termos de cor que son ao escarlata e a púrpura, que é bastante complicado de desentrañar sobre todo porque son termos que en certos ámbitos foron intercambiables no pasado. Entón, claro, iso danos certos problemas. Escarlata, vamos a comezar polo escarlata, despois pasamos á púrpura. Mentras tanto, ideme saudando polo chat, ide contándome cousiñas, que tal foi a vosa semana, que... Bueno, xa sabedes, cousas. Bueno, escarlata é un termo complexo, complicado. Por onde teño apuntado por aquí? Un momentiño. Igual non apuntei. Ai, que desastre. Bueno, da igual. Isto que temos en pantalla son dúas imaxes diferentes do Ecce Homo. O primeiro é un Ecce Homo do pintor Juan de Juanes, de 1570, e o segundo é un de Masís, de 1520. Se lembrades un pouco a historia dos evanxeos e da pasión de Cristo, din nun momento que os soldados lle poñen a corona de espiñas e unha capa púrpura, en teoría púrpura, a Cristo e o sacan así ao exterior do Palacio de Pilato e é cando Pilato pregunta: este home que tedes aquí, que mal fixo, e todo o mundo o acusa, non? Claro, dice púrpura ou dice escarlata? Por que algúns pintores representan esa túnica de vermello, outros a representan de azul, e nas tallas máis modernas do século XVIII se presenta dunha cor violácea? Podemos desentrañar iso? Por que poño Cristo? Porque podería poñer tamén, hai outra aparición estelar do púrpura e do escarlata na Biblia, que é a do Apocalipse, non? A muller vestida de púrpura e escarlata sobre o dragón, chea de alfaias. Pero non quería entrar no tópico da Apocalipse, que tamén é difícil de desentrañar, e a mí chamoume bastante a atención tamén esta curiosidade nos evanxeos. 3 dos evanxelistas, Marcos, Xoán e Lucas, din que o manto que se lle coloca a Cristo é púrpura. E nos textos orixinais en grego, ou na maioría dos textos, porque nas transcripcións tamén hai os seus pequenos problemas, estes evanxelistas usan o termo pórfiron. Pórfiron é o termo grego para púrpura. Sin embargo, en Mateo, no capítulo 27, na versión grega, non di pórfiron, di kókinon, que é a palabra que se adoita traducir por vermello. Nas traduccións a linguas vernáculas mantense, non sei por qué, en Mateo adoitan traducir ese kókinon por púrpura. Aínda que hai algunhas versións que o traducen por escarlata. Aí é onde temos o problema, porque se ve que son termos que no pasado, para a maioría de traductores e transcriptores, parecen intercambiables. E aínda así habería diferencias. Escarlata parece ser que aparece como termo no século XI, sobre todo en ámbito xermánico, para referirse a unha tela de lá tundida, fina e tundida.
é dicir, teas perfectamente rematadas e tecidas de lá. Tundir unha tea significa que se cortan todos os fíos sobrantes, non? Que se deixa lista e preparada para usar. Entón, escarlata referiríase ao modelo de tecido, pero hoxe en día non se sabe exactamente que tipo de tecido era. Así que cando vedes por aí a referencia a tecidos escarlata, en realidade refírense á cor, que é unha cor vermella. E esa cor vermella obtíñase, como xa falamos no directo anterior, do kermes, que é do pequeno vermiño que se alimenta sobre todo da carqueixa, do Quercus coccífera se chama. E isto é curioso porque o grego kókinon, polo visto a palabra kókinon, que é a palabra que se refire a vermello no grego, podería ser na súa orixe un termo que fai referencia precisamente a esta planta, ao Quercus coccífera, aínda que algúns sinalan que en realidade deriva do espiño. Que pasa? Que o espiño e este tipo de planta, o Quercus coccífera, son similares en canto á folla, non en canto ao froito. Por lo tanto, este termo grego podería se estar referindo, en realidade, ao tinte que se obtén do vermiño da carqueixa, deste tipo de carqueixa. Porque algúns historiadores, algúns filólogos apuntan a que se facía tinte tamén cos froitos do espiño, pero iso sí que a verdade non o encontrei. Eu vexolle máis relación co kermes, que foi o tinte vermello máis utilizado en Europa durante séculos, ata que chegou a cochinilla de América. Outro tinte vermello que se utilizou, do que non falei a semana pasada, foiseme totalmente na cabeza, foi o pau de Brasil. A tintura de Brasil dá como resultado unha cor vermella, pero non é moi estable. É moi brillante no momento, é preciosa, pero non é estable. Sen embargo, como era un tinte exótico que viña de Asia, o Brasil, o pau de Brasil, viña de Asia na Idade Media, pois ao ser materia escasa, pois tamén era como de luxo. Referencias ao pau de Brasil atópanse, por exemplo, no conto do Grial, non? No conto do Grial, século XII. Hai unha referencia aí ao cabaleiro vestido de vermello ou vestido de Brasil. Este pau de Brasil que viña de Asia sería desprazado despois tamén polo pau de Brasil que era tan abondoso precisamente na zona donde hoxe hai un país que se chama Brasil. Non? Entón, realmente o descubrimento de América cambiou moitísimo a industria textil en canto ás tinturas que se empregaban. Iso verémolo o próximo domingo porque vou intentar falar do negro. Por suposto, haberá que falar do tinte que daba esa cor de A de corvo, non? Ese negro que se puxo de moda na corte española e que ten tanta historia detrás, e tanta historia por diante tamén. Polo tanto, a túnica de Cristo era escarlata ou era púrpura, non o sabemos. Podería ser unha escarlata, un tecido referíndose ao tipo de tecido tinguido de púrpura. Isto tamén podería darse o caso. Non? O caso é que sí que hai diferentes opinións e cando se representa o ecce homo pódese saber máis ou menos que Evangelista está a seguir o pintor. Non hai que esquecer que os pintores tiñan coñecemento das linguas clásicas latinas e gregas.
non só lían nas vernáculas. E agora sí, tampouco se pode decir moito máis do Escarlata, sinto, porque sei que alguén estaba agardando que contara algo máis, pero a verdade é que é un enigma, pero sí que se entende como tela luxosa, non? Son as telas máis caras que podía haber, aquelas tinguidas de púrpura e aquelas tecidas de maneira delicada e fina, que levaba tempo poñer os fíos no tear, levaba tempo fialo, levaba tempo poñer os fíos no tear, escoller a mellor lá, por suposto, e despois tinguila ben co kermes ou ben coa púrpura. Tamén eran procesos complicados, non? Hai unha historia tamén, agora sí vamos a entrar na púrpura, porque todo o mundo sabemos, ou máis ou menos é algo xeral, de coñecemento xeral, que a púrpura era empregada en época romana, polos romanos, como signo de distinción. Quen levaba a púrpura ou quen levaba o manto orlado de púrpura, pois eran os senadores e os emperadores. Tamén os nenos pequenos. Había a túnica praetexta, que eran o que levaba, era unha túnica branca, orlada, levaba unha cinta, é dicir, tinguida de púrpura. Esta túnica praetexta, despois, cando os nenos chegaban á idade adulta, ofrecíana, creo que non sei se a Xúpiter ou a Jano, non quero afirmalo, pero ofrecíana a un dos deuses como signo de deixar atrás a infancia e tomar xa a túnica virilis e facer o seu primeiro afeitado, non? É un rito de paso moi interesante, do que se fala moi pouco. Entón, hai esta idea de que a púrpura é algo que visten os reis e aquelas persoas que teñen un cargo honorable ou de prestixio. Hai un evanxeo apócrifo, creo que é o de Santiago, no que se conta parte da infancia da Virxe e a súa mocidade. Nesa parte, nese evanxeo, cóntase que a Virxe foi chamada para tecer os veos do templo, as púrpuras do templo. Esa é tamén outra referencia, non, á púrpura. A púrpura viste o templo de Xerusalén e, ademais, ten que ser tecida por mulleres en estado de pureza, digamos. Isto de que ao fiado da muller pura ten certo poder máxico é algo que se mantivo tamén no imaginario popular, non? Porque eu estou a lembrar agora que hai unha serie de rituais máxicos que requirían, por exemplo, de utilizar unha candea cuxo pábilo estivese fiado polas mans de 3 Marías virxes, non? 3 mulleres que se chamaran María que non estiveran casadas. Bueno, María xa estaba casada con Xosé, pero se lembrades, Xosé non podía, o sea, o matrimonio non se podía facer efectivo até que María alcanzara certa idade. Entón, foi por iso que os varóns do templo consideraron que María podía vir tecer porque era unha gran tecedora. Bos días, Ana. Nada, non te preocupes. Bueno, se me tes que tirar das orellas, ti corre, escribe aquí. A verdade é que tomei isto así un pouco de relax, porque se me complicou todo e ademais estresei, porque quería contar tantas cousas e dixen, mira, vamos contar o básico e despois hai que repetir programas, repetimos programas e xa imos entrando máis en profundidade en materia. Porque isto é como todo, ti preparas un tema e ao día seguinte atopas máis cousas. Entón,
En fin, hai que lidiar con iso. Bueno, volvendo a María tecendo a púrpura, na historia da arte hai versións antigas da Anunciación donde María está fiando, pois neste caso, vedes que o fío é de cor escarlata ou de cor púrpura, porque claro, a tinción coa púrpura abrangue dende o vermello ata un violeta case negro, que iso tamén é algo que hai que ter en conta cando se menciona púrpura nos textos, non se refírese ao tipo de tinción de tinte que se utiliza, non se refire á cor. Claro, iso provoca moitos problemas de interpretación e por iso hai moitas variables á hora de representar as cousas. O dito, hai versións da Anunciación donde María está tecendo ou está fiando. Tampouco vamos a entrar no dos téxtiles porque estou moi pesada co temiña últimamente. Pero é unha variable, unha variante que hai que coñecer, que é curiosa. Outras veces está lendo un libro, pero outras veces está tecendo. E outras veces tamén representase a San Xosé como carpinteiro e a María, polo outro lado, tecendo. E aquí hai que remarcar, porque somos moi tendentes, ou últimamente, ou non sei, últimamente, nas últimas décadas, somos moi tendentes a decir que a imaxe da muller fiando é a imaxe é iconografía da bruxa, pero non é iconografía da bruxa, o sea, é ambivalente, non? As mellores fían, pero as outras tamén, porque basicamente era a base que a muller fiara e que fiara continuamente e que tecera era prácticamente a base da industria do comercio, é dicir, todas as teas que servían como elemento de intercambio comercial había que fialas primeiro, non? E ademais é unha actividade que se pode facer en calquer parte, o sea que é algo que se asociou moitísimo co feminino, tanto polo lado positivo como polo negativo. É dicir, e iso hai que ter claro. Pero aquí estamos para falar de cores, Melody, non derives. Esta é, como vos decía, a púrpura, que dependendo do molusco, dependendo do mordente e dependendo do tempo que a tea se deixa en repouso no tinte, adquire unha cor ou outra. E pode ir dende o color viño ao violeta tirando a negro. Bueno, este violeta non tira a negro, pero é un violeta así saturado, tirando a escuro, ou o vermello máis potente. Entón, iso danos bastantes problemas á hora de representar a púrpura. Como vos decía, púrpura no grego, a palabra que se emprega é o pórfiro. Pórfiro tamén é unha palabra que se utiliza para referirse a este tipo de mar. É un mármore ou é un granito? Ai, Dios mío, porque me entran dúdas sempre no último momento. Cousas que sei, sabes, é un granito, xa me parecía. O pórfiro é un granito. Era un granito moi apreciado na antigüidade clásica e, como veremos, tamén na modernidade, pero esa sorpresa deixoula para o final. O pórfiro ten unha cor purpúrea que o facía moi indicado para a representación tanto de retratos de emperadores, que aquí non os puxen, pero hai retratos bastante interesantes feitos en pórfiro, e tamén para os sarcófagos imperiais. Este, por exemplo, é o sarcófago de Constantina, filla do emperador Constantino. A súa avoa, Helena, ou Santa Helena, tamén ten
un sarcófago feito en pórfiro. Este tipo de cor está asociada, como vos decía, á realeza e ao imperial. No caso do pórfiro do granito, tamén non só pola cor, senón porque era algo luxoso. Existían moi poucas canteiras de pórfiro, existen moi pouca cantidade este tipo de granito. Tal é así que se esgotou prácticamente na súa totalidade ao final, na tardoantigüidade, non? O sea, que sarcófagos de pórfiro imos velos así para os emperadores a partir de época de Constantino e na tardoantigüidade que se vai empregar e despois caen en desuso precisamente porque é moi escaso. Aínda que sí que se dan casos de reutilización e algún caso pois, de construcción de nova obra, pero digamos que non é o habitual porque se hai escaseza, pois obviamente tamén sube moitísimo o prezo. O sea que podemos dicir que a cor está asociada á realeza non dunha maneira simbólica, etérea e non medible, senón que esta cor está asociada á realeza en canto a custo de produción destas materialidades, non? O sea, que os cartos sempre andan polo medio, é cuestión de clase, amigos, é cuestión de clase. E, bueno, o típico mosaico que estamos fartos de ver, ou non, pero os que se dedican á historia da arte sí, que son os mosaicos de San Vital de Rávena, do século VI, donde se retratan o emperador Justiniano e a emperatriz Teodora, vestindo unhas túnicas dunha cor case marrón, pero é que estas túnicas son púrpura, ou, en teoría, estarían tinguidas de púrpura, non? Só Teodora e Justiniano as visten, o resto do séquito levan ao mellor un pouco de púrpura, pero o resto de vestimentas que utilizan son outro tipo de cores, un pouco máis chamativas, non? Chama a atención isto, non? Que esta cor tan apagada sexa a que visten os emperadores. Pero xa vos digo, é por luxo, volvemos ver o tipo de tinción que se poden obter con estes moluscos. Non está? Ai. Vedes, o problema técnico que tiven antes foi co PowerPoint. A todo isto, a púrpura foi a materia de intercambio comercial máis importante de Tiro. Bos días, Islax. Entón eu antes puxen unha imaxe no PowerPoint que agora non está porque non sei que fixen. Bueno, en fin. Que era unha imaxe sobre o descubrimento da púrpura, que vos vou contar agora a lenda que me saltei. Vou xa atopo. Vou ver xa atopo agora. Sí, e comparto aí. Comparto aí dende aquí. Vou quitar un momento o PowerPoint. A ver. Vedes? Bueno, esta sería unha ilustración da lenda do descubrimento da púrpura. En teoría, o deus Melkart, patrón dos fenicios, deus da navegación e dos mares fenicio, paseaba un día pola praia coa súa amante e co seu can. E o seu can puxose a xogar con un molusco e mordeuno e Melkart viu que a boca do seu can se tinguía de púrpura ou que tomaba unha cor moi especial. E foi aí cando decidiu que sería boa idea regalarlle á súa amante unha túnica tinguida desta cor.
e deseñou o proceso de tinción e amosóullelo ao resto de habitantes de Tiro. Esa sería a idea. Melkart tamén é coñecido ou confundido ou asimilado posteriormente a Hércules. De feito, este cadro é de Theodor Tulden, de 1606, refírense a él como Hércules descubrindo a púrpura. Non sei en que momento ou por que cambiou isto, pero xa sabedes que Hércules e Teseo son os dous héroes que se pasearon por todo o Mediterráneo e aos que se atribúen multitude de invencións e de construccións de monumentos e bueno, toda a serie de cousas, non deixaron todo o territorio marcado. Entonces, tampouco é de extrañar que se diga aquí o de Hércules no canto de Melkart. Bueno, esa sería a idea. Que é unha idea moi bonita tamén, porque é como regalo para a amada, non? Sempre hai un pouco de amor nesta invención das cousas. Me estou a acordar tamén da invención da arte, do dibuixo e da escultura, ten polo medio tamén este toque de amor e de regalo para o amado ou de anhelo do amado. Non? Xa falaremos diso outro día. Entón, vou volver poñer o PowerPoint. Para producir a púrpura facían falta moitos quilos deste molusco. Estes eran transportados en barricas e, de feito, atopouse que moitas destas cunchas están perforadas porque os moluscos, claro, non tiñan que comer e dabanse ao canibalismo entre eles e perforábanse entre eles as cunchas para poder comer ao veciño. Unha historia terrible, non? Do pobre becho. E, bueno, facían falta moitísimos quilos. Houbo tanta explotación deste tipo de molusco que casi se chegou á súa extinción. Aínda que a tinción de púrpura en realidade perdeuse porque se perdeu a técnica da fabricación da púrpura coa toma de Constantinopla sobre o século XV. Entón, perdeuse a receta e xa non se podía conseguir aquela púrpura de Tiro maravillosa. Plinio é quen describe, un dos que describe máis por primeira vez o proceso da púrpura, pero claro, Plinio non era tintoreiro, entón el describe o que ve, pero non describe o proceso. Non se pode chegar exactamente a conseguir a púrpura se lle facemos caso a Plinio. Hoxe en día sí que hai historiadores e arqueólogos que se puxeron mans á obra e que conseguiron reproducir a púrpura e descubriron ou veñen a corroborar que estas telas tiñan un pequeno inconveniente tamén. Un pequeno inconveniente que iso sí que o señala Plinio, porque claro, Plinio na súa época tamén as tivo que sufrir, e é que son teñen un cheiro moi particular. Basicamente apestan. É dicir, a púrpura que nos parece tan glamurosa, que queda ben tan ben no Technicolor desas películas peplum tan maravillosas con Nerón ou con Cleopatra por aí, os emperadores vestidos de esa púrpura maravillosa da televisión. Primeiro, a púrpura tiña unha cor moito máis apagada e segundo, era duro estar ao lado de alguén que levara a púrpura. De feito, teño por aquí, Seica di Plinio, que motivo hai para pagar estes prezos por unhas conchas de púrpura que teñen un fedor insalubre cando se usan como tinte e que irradian un lúgubre matiz semellante a un mar enfurecido. E aí vemos de novo este símil do mar coa púrpura. Sabedes que tamén hai algúns estudos nos últimos tempos de que os antigos non eran capaces de ver a cor verde e por iso se describen na Ilíada ou na Antigüidade
o mar como a púrpura. En realidade, o que se están a referir é ao ton da púrpura. Claro, se nós pensamos en púrpura como violeta brillante, que nós hoxe asociamos, diremos, pois esta xente nunca viu un mar coa cor que ten que ser, pero en realidade o que se están a referir é ao ton da cor do mar, porque o mar non é sempre azul, non sei se sabedes. O mar depende do día, da hora, da cor, da temperatura, de moitas cousas, presenta unha cor ou outra. Hai veces que o vades a ver verde, e hai veces que o vades a ver azul, e outras veces púrpura. Púrpura nun ton apagado e enfurecido, como di aquí Plinio. E despois tamén temos a Marcial, gran poeta Marcial, moi chistoso el, que tamén sinala certas cousas en canto a púrpura. Por exemplo, fala de que a Crispín roubaronlle a púrpura e di: non a todos lles senta ben a capa de púrpura. Non sabe Crispín a quen entregou a súa capa de tiro, ao cambiarse de vestido e poñer a toga. Calquera que a teña, que a devolva aos seus ombros, prégollo. Isto non o pide Crispín, senón a capa. Non é capaz calquera de levar prendas saturadas de púrpura, nin ese color senta ben a todos os que non sexan elegantes. Se che gusta o pillaxe e a manía das ganancias ilícitas para poder engañar mellor, colle a súa toga. É dicir, a púrpura non a pode levar calquera, fai falta ser moi elegante, porque, pois precisamente por estes inconvenientes, non? E noutra divertida pasaxe de Marcial, di el: un olor tapa outro olor, polo feito de usar noite e día vestidos completamente teñidos de púrpura, Filenis non é presumida nin soberbia, deleítase co olor e non co color. É dicir, Marcial ven a rirse desta tal Filenia, porque a muller tapaba o seu propio fedor co fedor da púrpura, non? Que intentaba disimular un fedor con un fedor máis elegante. Que ven a ser aínda que a mona se vista de seda, mona se queda, non? Pero referente aos perfumes. Por certo que tamén di Plinio que a púrpura é da cor da sangue coagulada. E de feito, polo visto, no latín tardío, unha maneira de chamarlle á púrpura é a palabra blata, que blata significa precisamente coágulo, non? O que nos dá xa esta idea un pouco macabra da púrpura, non? A min chamoume moitísimo a atención porque é algo que se ten a ter como unha cor elegante, monárquica, soberbia, preciosa, e resulta que era pestilente e da cor da sangue coagulada. Curioso, canto menos, non? Que se tivese este aprecio, para que vexamos como cambia a maneira de considerar o que é belo e o que é fermoso e o que é apto para alguén noble, non? Co pasar dos anos. E outra cousa moi curiosa tamén das dinastías bizantinas é que utilizaban o término porfiroxeneta, é dicir, nacido baixo a púrpura, o que se refire a que os fillos dos emperadores, os nacidos cando xa se ten acadado o trono imperial, eran os sucesores. Hai quen di tamén que se refire a que os fillos dos emperadores nacían ou o parto producíase nunha sala especial do palacio imperial que estaba recuberta de pórfiro, do granito de pórfiro, é dicir, desa cor purpúrea, non? Desa cor do pórfiro. E, polo tanto, de aí viría o termo porfirogeneta, nacido na sala púrpura e nacido tamén da púrpura do emperador, non? É dicir, os fillos nacidos antes de ser coroado emperador non tiñan
opción a poder ou a heredar o trono. Só aqueles que nacían unha vez esa persoa fora coronada, é dicir, porfirogeneta, nacido baixo a púrpura. Ou nacido entre o Pórfiro ou entre o Galanito Pórfiro, da igual, porque o ton da cor viría a ser o mesmo. Que me pregunto eu se o do Príncipe Azul non terá un pouco que ver. Igual non hai que buscar un príncipe azul, igual había que buscar un príncipe de Pórfiro, de púrpura. E bueno, a púrpura, pois iso, pois era tan codiciada, tan apreciada por escasa, pola dificultade de tinción, que incluso se facían códices donde todas as follas estaban tinguidas de púrpura. E iso fai que a púrpura, o tinte de púrpura, sexa intercambiable en certa maneira co ouro, que é algo que veremos cando falemos do azul. Veremos que hai un tipo de azul tamén que é como intercambiable co ouro, precisamente por esta idea de prestixio monetario. Quen ten un códice de púrpura é porque pode pagalo. Este é o Códice Rosaeus, tamén do século VI, contemporáneo aos mosaicos de San Vital de Rávena. E o que estamos a ver na imaxe pois é unha escena dos Evangelios tamén, que é a escena do xuicio de Poncio Pilato. Sen máis, existe tamén, creo que o Virgilius Vaticanus tamén utiliza, que é da tardo antigo, é máis antigo que este, tamén utiliza a púrpura como elemento de coloración do fondo das imaxes, non? Sen máis, son artigos de luxo que precisamente por luxo están asociados pois a quenes poden pagar, non? Os que ostentan cargos máis elevados na sociedade. E así, para rematar, para poñer un pouco o toque de risa e de distinción, hai un emperador que decidiu que a súa tumba sería tamén un sarcófago de Pórfiro, que é precisamente Napoleón Bonaparte. Napoleón escolleu o Pórfiro tamén, ou escolleron para Napoleón o Pórfiro, como último lugar de residencia, emulando os emperadores romanos e os emperadores tardoantigos e a toda a nobleza en xeral, non? Escolleu a púrpura para descansar finalmente. A verdade é que é maravillosa a cor do Pórfiro. E bueno, pois hasta aquí creo que sería todo o que vos teño que contar, o que vos tiña que contar hoxe da púrpura. Que non foi pouco, pero podería ser incluso máis, non? Non nos parece? Ai, bueno, esqueceume, sí. Falando de Escarlata, é que o tiña por aquí. Así, estes últimos minutos recuperamos as cousas que me quedaron por decir. Como telas suntuarias, o Escarlata, como vos decía, a tela de lá, ben tecida, ou a tela tinguida de Kermes, a partir do século XIII, do século XIV, foron limitadas ou case prohibidas. Por exemplo, en 1320, nas leis suntuarias florentinas, prohibíase ás mulleres ter máis de 4 vestidos, e só un podía ser de esquiamito, que era unha seda cara, ou dunha lá tinguida de Kermes, a escarlata. E tamén que o escarlatum, a palabra escarlatum en latín, viría a súa vez do persa sacarlat, que significaría
pois iso, un texido cálido, de calidade, ademais, de lã. Eh, non menciono por nada as leis suntuarias, dígoo porque a partir do século XIII-XIV vai a prohibirse a utilización de diferentes texidos e diferentes tintes, entre eles vaise limitar o kermes, é dicir, o vermello, que é algo que se utilizaba moitísimo e profusamente, vese moi ben, por exemplo, na obra de Ghirlandaio, donde a maioría aparecen vestidos de vermello, non? Pero vai empezar a limitarse. E aí, cando o vermello empeza a utilizarse ou empeza a quedar relegado para grupos marxinais como prostitutas, leprosos, e vai adquirindo parte da connotación negativa de advertencia, de marxinalidade, non vai a estar tan ben visto. Pero é un cambio moi complexo que se dá nesas épocas, porque, como dixen tamén, entran outros tintes, non, a partir do descubrimento da América, e bueno, hai aí como un cambio moi difícil de explicar. Creo que ata aquí non vos teño nada máis que contar. Non sei se tedes algunha pregunta. Ana estará dicindo, contei máis cousas da Escarlata. Porque senón, pois imos pechando o directo. Ai. E para o próximo día, bueno, poñedeme polo chat, que queredes, negro ou azul? Eu creo que mellor negro. O do azul casi se pode facer un mes inteiro, azul. Pero si, eu creo que mellor negro, e despois non sei se deixar aí simbolicor e facer en outubro outra temática diferente e despois volver retomar. Non sei que facer. Digo, para non saturarme de cores, que teño moita cousa por aí. Tampouco sei que facer en outubro. É que me gusta facer os directos os domingos pola mañá, está ben. Negro, vale, Diana, que negro? Pois negro, axudicado. Está ben, non teño preguntas agora mesmo. Bueno, seguramente vamos volver sobre o tema, porque como é tan extenso e como sempre se atopan cousas novas, habemos volver. O que estou eu agora rayada é con que se o de Napoleón é pórfiro ou é mármore, a imitación de pórfiro. Vou buscalo e pechamos directo, porque eu estaba totalmente convencida de que era pórfiro, pero agora estou no ver aí na imaxe, tumba de Napoleón, e pareceme como que fai marmolado, non? E a verdade é fago unha cousa mal, porque a min sempre me entran como dúbidas de último minuto e sempre volo digo e sempre o veño buscar aquí. Entón, así non vale, eu teño que facer como que a lista, decir as cousas, xa, e se me equivoco, equivoqueime, que é o que fai todo o mundo. É o que fai todo o mundo. Eu non aprendo. A ver, domo desinvalida. Tamén é algo que me molesta, que non sei por que non se pon, ou sea, é raro que se dea referencia dos materiais das cousas. Non sei, teño a sensación como que últimamente como que se ten a menos falar diso. E, sin embargo, é algo moi importante. Ves, cuarcita roja, non era pórfiro. Bueno, dá igual. Dá igual porque en canto a cor, Napoleón sí que é verdade que quixo imitar
que quixo imitar as tumbas imperiais, non? A tumba está realizada en bloques de cuarcita roja, vermella, situada sobre un pedestal de granito verde dos Vosgos e rodeada dunha coroa de laureles con inscripcións que recordan as grandes victorias do Imperio. Ah, sí, vale, ves o pedestal verde de mármore dos Vosgos. Ai, Dios. E a tumba de cuarcita roja, vermella. Pero bueno, claramente é unha imitación das tumbas imperiais, o sea, que tampouco me cambia moito o discurso, non? De feito, reafírmame en que o pórfiro prácticamente se extinguiu na antigüidade, non? Se queda algo, non queda para facer grandes obras. Así que agora, sen máis, vémonos o próximo xoves para o informativo As Bravas, vémonos o domingo para falar do negro e pode ser que faga algún directo sorpresa, pero así de tranquis, que igual collo telar e fago así un pouco de telar en directo ou tal, total, para estar aquí na mesa facendo as miñas algalladas, pois podo poñer a cámara e conectar, porque me apeteceme experimentar con iso. Así que nada, vou cargar a musiquiña, deixovos coa musiquiña e vémonos o próximo día. Que teño que volver cargar a musiquiña. Moi ben, perfecto. Oi. Compartir pantalla non. Ok. Chao.